Mas Mirabal, tres activistas políticas asasinadas o 25 de novembro de 1960 pola policía secreta do dictador Rafael Trujillo na República Dominicana. En 1981, en Bogotá, no contexto do primeiro encontro feminista de Latinoamérica e do Caribe, declarouse o 25 de novembro como Día Mundial para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. En 1999, a Organización de Nacións Unidas deulle carácter oficial e global a esta data. Son moitos anos dun longo e intenso percorrido na loita feminista sen o cal as leis e as políticas de igualdade que temos non terían sido posibles. En 2004, en España, aprobouse por unanimidade a Lei de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero. En 2007, aprobase a lei en Galicia. En 2017, repítese o consenso co Pacto do Estado. Xunto a Suecia, España ten unha lei específica cando hai moitos outros países europeos que aínda non a teñen ou nin sequera suministran estatísticas que permitan saber o número de mulleres asasinadas. E aínda así, co que temos avanzado, o número de vítimas é aterrador. No que levamos de ano, contanse 52 en España. Esta mesma mañá espertábamos ca noticia dunha muller asesinada en Tenerife. O papel das institucións é fundamental. E cando diversos gobernos autonómicos e concellos, máis de 300, dispoñíanse estes días atrás a aprobar declaracións co gallo desta data, a extrema dereita impedíao dicindo que a violencia non ten xénero ou falando de violencia intrafamiliar, bloqueando iniciativas e xogando cas palabras. E ao facelo, alteran e deforman a realidade e debemos estar atentos e atentas para desactivar este tipo de discurso que ten graves consecuencias. Para falar da violencia contra as mulleres hoxe, acompáñanos Carme Adán, intelectual galega no eido do pensamento feminista que traballa a prol dos dereitos das mulleres desde o ámbito académico, social e político. Como docente, comeza a impartir aulas no ensino secundario en 1990 e na actualidade exerce como catedrática de filosofía no IES Politécnico de Vigo. Doutórase en filosofía en 2002 pola Universidade de Santiago cunha tese que afonda no tema do xénero e o feminismo, tema do que ten escrito numerosos artigos e tamén publicacións como Feminismo e Coñecemento en 2003 e Feminicidio, unha nova orde patriarcal en tempos de submisión que ven de ser publicada o ano pasado. Presidiu a aula Castelao de Filosofía desde 1997 até 2005 e a partir dese ano desempeñou o cargo de Secretaria Xeral de Igualdade do Goberno Galego ata 2009. Presidiu tamén a Unidade de Muller e Ciencia de Galicia de 2007 a 2009 e actualmente coordina a sección de Pensamento e Sociedade no Consello da Cultura Galega. E todos sabemos tamén da súa traxectoria no Parlamento Galego como deputada polo Bloque Nacionalista en 2 legislaturas. A súa derradeira publicación, que recomendo vivamente, pon o foco na violencia contra as mulleres. É un libro que nos axuda a pensar e fala da importancia de como nomeamos e expresamos a realidade. Tomamos conciencia a través das palabras e por iso necesitamos as verbas precisas. Ela revisa moitos conceptos neste libro e fala de feminicidio, un termo que hoxe trae ao debate aquí o Ateneo. Moitas gracias, Carme, por aceptar a invitación do Ateneo e tanto felices. Boa noite a todas e a todos. Moitísimas grazas por terme convidado, moitísimas grazas ao presidente que en reiteradas ocasións animoume a que o 25 dende os luns do Ateneo se reflexionara sobre que é a violencia contra as mulleres. Grazas, Cristina, por a presentación e logo que grazas por estar aquí convocadas e convocados a pensar a violencia contra as mulleres. Vexo que na primeira diapositiva hai 2 erratas, unha ao nome do Ateneo e outra que falta por aí a feminicidio, pero, bueno, esa sabedes que crece unha vez que acabas as presentacións. Eu quería compartir unha reflexión. Sei que a violencia nos interpela e casi sempre o fai dentro do silencio. Moi poucas veces sabemos que decir, sabemos como tratala,
temos igual afondado máis desde o punto de vista psicolóxico, desde o punto de vista xurídico, xa o explicou Cristina, temos leis, programas, que despois, se queredes, pois o comentamos un pouco, pero detemos desde o punto de vista filosófico ou teórico, de reflexión, que isto da violencia contra as mulleres, pois eu creo que o facemos en poucas veces, porque o silencio foi a norma que rexiu a violencia contra as mulleres, en dos sentidos. Iso que se denomina injusticia epistémica, é dicir, teñamos moi poucas palabras para denominar esa violencia, que moitas e moitos de vos pois, coñecedes fundante moitos dos mitos de Europa, e non só tiamos poucas palabras para denominala, senón que cando as mulleres a denominaban tampouco se lles creía. Tamén esa injusticia epistémica de falta de credibilidade diante dos malos tratos na parella e na exparella, como da violencia sexual, que van a ser pois, as dúas claves, non? Ainda que o título sexa feminicidio, tamén quería introducir a variable de violencia sexual justamente porque o movimento feminista que convoca as rúas se centra en ese aspecto da violencia sexual. Collí unha cita de Rita Segato, que é unha antropóloga que leva décadas traballando o tema da violencia contra as mulleres, porque sempre me gustou moito como ela enfoca o tema da violencia contra as mulleres para analizar justamente a sociedade actual e a sociedade na que vivimos. Fronte a esa idea que a veces repetimos de que vivimos nun momento que hai menos violencia que en outros momentos históricos, ela mantén que non. Creo que hai moitas persoas do ámbito da socioloxía, da filosofía e de moitas ideas sociais que nos mostran que vivimos un momento de extrema crudeza e de extrema violencia, non solamente por os conflictos que existen, ainda que estén en moitos casos solapados polos medios de comunicación, sino por unha violencia institucional forte, por unha violencia simbólica, e despois, se queredes, o tratamos por unha forma de entender neoliberal o mundo onde nós mesmos exercemos violencia sobre nós. Pero acolle este aspecto de que ocorre neste momento que nos parecería que temos camiñado no ámbito da igualdade, polo menos en determinadas zonas do planeta, en Europa, no Estado español, temos unha lei de igualdade, unha lei de 2007, unha lei xeral de igualdade, en 2004 unha lei integral contra a violencia contra as mulleres, en Galiza temos unha lei para a prevención e tratamento da violencia contra as mulleres de 2007, que se modificou para introducir a trata no 2016, todas aprobadas por unanimidade, un pacto de Estado aprobado por unanimidade, e, sin embargo, traía aquí un pouco os datos, despois volvo para atrás, os datos que varían rapidamente, non? O sea, son 52 mulleres asesinadas no que va de ano, 52. O repito, porque estamos moi acostumadas a repetir os datos, e os datos como que son fríos ou que os miramos con certa distancia, pero cada 5 horas se denuncia unha violación no Estado español, en Galicia baixa un pouco, pero ainda así, recentemente, os traigo porque os acabo de sacar do Ministerio do Interior, de respecto ao 2018, as denuncias en Galiza de delitos sexuais aumentaron un 37,5%, e o resto de delitos contra a liberdade sexual un 30%. Estos son os últimos datos oficiais, que non quero decir que haxa máis, sino que hai máis denuncias, o cal significa efectivamente que hai unha maior visibilización e que iso de, volvo un pouco para atrás se me permitides, de dar palabras e de pensar vai visibilizando. É dicir, esa injusticia epistémica coa que comecei de a violencia contra as mulleres foi fundamentalmente silencio. Unha vez que se racha ese silencio e que comenzamos a denominala e a visibilizala, veremos despois un pouco, se queredes comentamos diferentes estrategias de visibilización, eso vai levando a que tamén se produza todo un efecto de denuncias ou de apoderamento colectivo das mulleres,
coa derivada que iso implica, non? Sabedes que a convocatoria deste ano 25 de novembro leva por lema unitario se a xustiza é machista non é xustiza, é dicir, tamén coa crítica que todas esas leis pois igual non son impartidas dende unha perspectiva de xénero ou unha perspectiva feminista. O que voy a defender nesta charla compartida e que despois creo que vos me dedes a vosa opinión é que a violencia non é soamente unha manifestación da desigualdade que como nos tradicionalmente a definimos, así a definimos na Lei Integral do Estado Español, así está definida na Lei Galega, así ben definida realmente dende a primeira vez que se recolle nunha conferencia mundial de mulleres como é Beijing 1995, violencia de xénero. Aí se recolle como unha expresión da desigualdade. Non quere decir que nas conferencias previas non se falara de violencia contra as mulleres, pero non se empregaba contundentemente esa violencia de xénero. Pensade, seguramente que moitos de vos xa o sabedes, que hasta 1993 Nacións Unidas non recoñece a violencia contra as mulleres como unha violación dos dereitos humanos. É dicir, que máis ou menos é recente, dado que a primeira conferencia mundial de mulleres é de 1975, hasta 1993 hai todo un percorrido de impulso institucional e feminista para ese recoñecemento como unha violación dos dereitos humanos. Pois habitualmente tendemos a decir, e non escoitaba outro día nunha mesa redonda de mulleres, decía unha muller moi coñecida que con representación política é a expresión da máxima desigualdade, tanto que claro, o asesinato, a morte, a violación parece que é como unha cuestión de escala. O que planteso un pouco para debate, un pouco que quisen justificar e reflexionar no libro de feminicidio é un pouco máis que unha expresión da desigualdade. É o elemento no cal se fundan esas desigualdades. É un elemento constituinte das propias desigualdades ás que se dan lugar, que despois chamaremos desigualdades de xénero. Sabemos que tamén aí habría un debate moi interesante sobre o que é a igualdade. E sabendo, non, que é moi atrevido decir, eu creo que o patriarcado asenta, que a obviedade, non? Pero aséntase na violencia, que a violencia contra as mulleres é fundamental e fundante para ese patriarcado, e que incluso, despois se queredes tamén, vamos a pensalo conjuntamente, o patriarcado vai amoldándose aos tempos e vai modificando ou vai facéndonos en ver outras formas de violencia, dai o propio título. Bueno, entón, por que pensar, por que conceptualizar a violencia? Creo que un dos logros do movimento feminista é ter compartido espacios de rúa, espacios de movilización con espacios de pensamento. Di a filósofa Celia Amorós, conceptualizar e politizar. En que sentido é politizar? O sentido de dar de espacio público e de debate algo que se non temos conceptos non o podemos pensar. A mí me gustaba moito reler os textos de Emilia Pardo Bazán cando ela plantexa, pero que é isto da violencia contra as mulleres, como a podemos denominar, non soamente os seus relatos magníficos, recomendo-vos, se non leíxedes, esa recopilación de relatos sobre o maltrato, el encaje roto, pero que ele aí o que fai, justamente, é, digamos, ficción, pero cando reflexiona tanto desde os seus artigos jornalísticos como desde as súas contribucións de ensaio, e aí, cal é o nome que lle podemos dar? Mujericidio, ginicidio. Ela mesma se plantexa diante de unha realidade que nese momento denominábase crimes de honor, pasionais, que además pasaba completamente desapercibida hasta nos xornais, é dicir, que ocupaba moi pouco espacio. Ela plantexa que se non temos esas palabras dificilmente podremos denominar o que está ocurrindo e por que, e o máis importante, por que está ocurrindo. Conceptualizar a violencia ten que levarnos a plantexarnos cales son as causas desa violencia. A mí sempre me impresiona moito, falo unha paréntese, cando os jornalistas normalmente preguntan, bueno, e brevemente, como
Como acabar con isto? Es que brevemente, con unha cuestión que está tan tecida con todos os aspectos sociais da nosa vida, é moi difícil, e por iso está costándonos moitas décadas ver non é que as leis non estén funcionando. Efectivamente necesitamos moitos máis orzamentos, pero non está soamente aí o problema está en como toda a estructura necesita desa violencia. Por esa a idea de conceptualizar, de pensar, con unha frase que todas e todos seguro que coñecedes, non? De Simone de Beauvoir, esa idea de, de que o feminismo, vivir individualmente, loitar colectivamente e pensar, desde logo, colectivamente. Os datos sempre son o máis evidente, pero a mí os datos, a verdade que solamente nos digo, pois sí, efectivamente, unha de cada 3 mulleres en Europa imos a vivir un episodio de violencia nas nosas vidas. Incluso, pode que sean datos que se queden curtos. Pensemos en a nosa infancia, cando camiñamos soas por a rúa, coas nosas parellas ou exparellas ou xefes, ou a violencia simbólica, violencia sexual, todos os espazos nos cales, como mulleres, vivimos a violencia. Eu sempre as alumnas o explican moi ben. Na OSE, que teñamos o acto, temos medo porque cando saímos soas de noite sempre nos din coller un taxi, te de cuidado, é dicir, nos somos educadas desde nenas para ter conta de nós mesmas, que é justamente o que quería que nos plantexáramos agora. Como miramos e como pensamos esa violencia? Que conceptos temos para definila? Por que foi tan importante definirla como violencia de xénero, como violencia machista, como violencia patriarcal, como feminicidio, como violencia sexual? Por que esa forma de como a denominemos vai a levarnos a en que marco estamos pensando? Xa que Cristina sacou o tema tan oportunamente de que é a primeira vez que moitas cidades importantes do Estado español e comunidades autónomas non teñen unha declaración institucional, por que non se poñen de acordo co concepto? Non vos chamou a atención? Tanta importancia ten ese concepto. Por que é tan fundamental para determinados grupos políticos negar o concepto de violencia de xénero? Porque podría decir, non pode, por que fan unha causa bélica tan grande desa negación? Porque justamente as leis de violencia de xénero e a conceptualización da violencia de xénero van ao cerne do patriarcado, é dicir, a como esta estructura na cal reproducimos todos os días a nosa vida social se fundamenta ou necesita desa violencia. Claro, chamar a violencia intrafamiliar, creo que decías, sí, igual temos que analizar que espacios intrafamiliares e que reproducción da violencia se poden estar dando nesos espazos. Pois non sei, as violencias ás persoas maiores, as violencias institucionais ás persoas maiores, será por ter que coller unha cautelina analítica e analizar os espacios de violencia. Pero aquí o que queremos é analizar unha violencia que sufrimos as mulleres por ser mulleres, por ese motivo. E que características ten justamente por ser mulleres? Outras características, evidentemente, outros sistemas de opresión, si estamos racializadas, si somos mulleres pobres, si somos mulleres migrantes, interseccionarán con ese feito, pero temos unha base común na cal opera desa forma a violencia. Por iso é tan importante que defendamos a violencia de xénero. Cando introducíamos o concepto de feminicidio, se deron moitos debates no Parlamento galego e decían, pero por que un termo novo? Que non é nada novo, que sabedes que moitas leis latinoamericanas o utilizan, e é un termo que dende o ano 1976 se utiliza por unha parte importante do movimento feminista. Entón, que nos obliga a pensar, efectivamente, as mulleres somos asesinadas polo feito de ser mulleres. As 52 mulleres que foron asesinadas este ano,
que é o que tiñan en común. Claramente non, se ao salir pois me rouban o bolso, pois imaginemos, creo que igual non vai a ser determinante ser muller. En cambio, cando analizamos isto ou cando analizamos os crimes de violencia sexual, estamos ponendo en ese aspecto o fundamental. Por iso que importan as palabras, e porque esas palabras van a facer entendernos cales son as características fundamentales da violencia. Eu sinalei aí unha para que a pensemos un pouco e que creo que é que estamos no proceso justamente de modificala, que é a perda de credibilidade da propia palabra das mulleres. Nos debates previos á lei integral, en todo o que referido aos malos tratos en parella e exparella, que como en un primer momento se define na propia lei integral, que agora o Pacto de Estado amplía, unha das características básicas é poñer en cuestión a propia experiencia de violencia desas mulleres. Incluso, cando as mulleres se van a denunciar, ou retiraban esa denuncia, se sabedes que eso se utilizaba con unos que non o ten claro, non parece que este, pues que teña as cosas perfectamente claras, se o relato non é extremadamente perfecto. Creo que eso sí que, a respecto de o que podemos entender por malos tratos, hubo un cambio importante nestas 2 décadas. E hoxe, as eivas que existen, non? E con problemas de formación ou que sexa, pero en xeral se mudou moito esa actitude e coñecemos ben como funciona ese ciclo da violencia e que efectivamente para moitas mulleres denunciar e seguir todos os pasos desa denuncia en unha situación de autoestima destrozada, cortados os vínculos co entorno, convértese en moi difícil e, polo tanto, unha parte importante desa recuperación terá que ser o apoio psicolóxico. Pero esta característica da violencia sigue manténdose, por exemplo, na violencia sexual. Esa violencia sexual na cal temos os focos postos desde fai 4 ou 5 anos e que a mí me parece, además, importantísima no momento no que estamos. Porque a primeira vez, e así o recoñen moitas expertas que están analizando o tema da violación. Por exemplo, recentemente saliu publicado un libro dunha filósofa americana que se chama Linda Alcoff, traducido este ano ao castelán, Violación e resistencia, e ela aí analiza o concepto de violación en diferentes culturas, en la que se centra máis en Estados Unidos, e é a primeira vez que visibilizamos de forma clara moitas mulleres que saen a explicar que son víctimas da violencia sexual ou que foron víctimas e que son capaces de facelo incluso de nunha situación de vulnerabilidade social. Pois será, recordades o caso cando se denuncia ao presidente do FMI, é dicir, e desde aí poder decir, eu sufrí unha situación de acoso, de abuso ou de violencia sexual, porque a característica que acompañou tradicional históricamente a violencia sexual é a non credibilidade da víctima de violencia. É dicir, botarlle a culpa, en palabras claras, ás mulleres. Seguro que todas recordades o conto de Caperucina, verdade? Vermella, que esta é unha moza que así nos educaron, que cando lle chega a regla, vamos a interpretar, que por eso vai vestida de vermello, era esa interpretación clásica, así un pouco psicoanalítica, que lle di a súa nai. Tes 2 camiños, o camiño correcto das boas chicas ou o camiño do bosque. Que hai no bosque? Lobos. E cal é a naturaleza do lobo? A naturaleza do lobo non se pode cambiar, só podes cambiar ti, que non tes que meterte polo mal camiño. Sabemos que Caperucino, como quen non lle chover, vai polo mal camiño e, despois todo o conto. Pois toda esa historia é a que se nos conta as mozas desde sempre. Tes que ter conta de ti, non podes estar en tal sitio a tal hora, non podes ir súa, dicir, a responsabilidade nese caso do delito sexual recae sobre a moza, sobre a víctima. E porque sabemos que o lobo, vamos a poñelo como
unha metáfora, non? De a masculinidade, pois a masculinidade non pode controlarse, porque a masculinidade tiene un impulso irrefrenable que non vai a poder ter control sobre si mesma. E sobre esa construcción da violencia, así estructuramos a sociedade. Entón, se nos malos tratos tamén responsabilizamos, non? As mulleres, porque, bueno, igual se pasó un pouco, non? Non tenías que ter contestado. Que, bueno, tamén queremos da liberdade. O, bueno, a ver, a saber que pasa nesa casa, es decir, a posta en cuestión desa situación na violencia de xénero, creo que é claramente moi evidente como esa falta de credibilidade é o que marca as víctimas. Salir Me Too, Cuéntalo, en Pontevedra, que era campaña de primer acoso, ¿qué nos decía? No, cuenta tu experiencia. ¿Cuál es tu experiencia de víctima? ¿Cuál es tu experiencia de un acoso, de un abuso? Y es un movimiento que pone por primera vez un foco, es decir, la experiencia de las víctimas es una experiencia muy potente para poder construir un relato colectivo de, ¿no?, qué estrategia vamos a hacer para que esto podamos preverlo desde, bueno, por lo menos entender cómo está operando esa violencia. ¿Qué ocurre? Quería pasar que no es fácil pensar cómo opera esa violencia sin poder, y permitidme, por lo menos decir, bueno, o patriarcal é unha estructura que ven antigo, pero que non acouga, a mí me gusta moito decir que non acouga, porque claro, tiene unha capacidade para adaptarse terrible, collendo as escenas que me parecen interesantes. É dicir, si efectivamente claro, non se nos ocurre, pues seguramente decirle ás mozas, oyes, tú no estudies, quédate en casa, no tengas un proyecto vital, no... Es decir, tenemos una forma de educación das nenas e das mozas completamente distinta que podíamos ter fai 3, 4, 5 décadas, completamente. Pero en cambio, a violencia que sí, que sigue permanecendo e sigue entrelazándose de forma moi semellante. Bueno, collen, digamos, todas como dos iconos, ¿no? A Bella e a Bestia, que todos e todas coñecemos, ¿no? Esta es la última película y pues más de lo mismo, es decir, es un maltratador que tenemos que redimir por amor, así, tal cual, sin más. O sea, pecha a Bella en un cuarto y ella é capaz, como aparece, ¿no?, no ciclo da violencia, sempre de pensar que ao final, pues debaixo da besta vai haber un príncipe. Total, que a besta en sí misma estaba estupendo, ¿no? En la película no gana nada después cuando se transforma en príncipe, pero bueno, a cuestión, quiero decir que vamos, la besta estupenda, pero bueno, sí, pero es cierto que si pensamos que esta película, bueno, llegó a millóns e millóns, ¿no?, de nenos e de nenas, de adolescentes, es decir, es un producto de consumo realmente, no sé si es un producto cultural, pero seguro que es un producto de consumo, de entretenimiento, donde o patrón está claro e se mantén. As mulleres temos a capacidade de redimir por amor. No sé dónde salió esto, pero seguramente podrá remitirnos al momento fundacional en algún mito, pero y nos tendemos a pensar que o noso amor o pode todo, pois incluso tamén transformar o maltratador. E as 50 sombras de Grey, que igual ya nos resulta un pouco pasado, ¿no?, pero que tamén as temos aí presentes, é unha triloxía donde es unha moza, pues como calquera das nosas fillas, pues, como a miña, máis ou menos, da idade da miña, e que estudia na universidade, pode estudiar aquí en Compostela, que é chica, de buenas notas e tal, aparece un chico, tamén algo creíble, bueno, con una fortuna inmensa, bueno, eso es menos creíble, pero o caso que toda a triloxía parece que nos está vendiendo que pues esta chica está muy liberada sexualmente y nada, pues así como una especie de
Cuanto ao pornográfico light, pois nos van contando pois, a súa historia. Que ocorre? Que cando collemos a lupa e o vemos, é absolutamente aterrador, porque baixo, bueno, esa idea de cartos e, non sei, es un señor que toda a historia está absolutamente atormentado. Non sei, seguro que algúns leites desa película está atormentado porque a nai era malísima. Claro, eso non pode faltar. Sempre tiene que haber unha nai, unha madrastra aí malísimo, pero en femenino. Entón, a nai era terrible. Pedime unha paréntesis. Foi o que peor me pareceu da película de Joker. Outra vez, a nai malísima. Hombre, non sei, es que pesadilla esto, o sea, que veamos aí unha carga constantemente as nais. Bueno, pois sí, o protagonista está totalmente atormentado e que fai, pois, digamos, destrozar emocionalmente as parellas que ten. Pero justamente, pois, esta parella, a protagonista, consigue redimir a este maltratador co seu amor. Deu alguna paliza por el medio, pero bueno, estas cosas menores, que 2 o 3 palizas, pero pequeñas, va una vez al hospital, pero bueno, se recupera perfectamente, lo perdona, él chora, dice, te quiero, y bueno, venga, va, todo eso con mucho sexo y tal, y vamos, porque si no vendería tantos libros ahora. Y acaban, pues nada, pues súper felices, con 2 niños, una casa maravillosa y él totalmente redimido, vamos. Súper creíble, ¿no? Pues claro, esto es efectivamente o que se lee masivamente, sin ningún tipo de crítica, y o importante das 50 sombras para mí non é esta historia, sino que o que transmite a protagonista. A protagonista todo o tempo utiliza ese dictum neoliberal de no, é que isto é o que eu quero. Ela non é que en ningún momento está oprimida, ni o fai por obligación, no. Fai unha reflexión, e mirad que é un libro que reflexiona bastante pouco, pero as poucas veces que ela reflexiona e que se plantea sobre a súa vida, todo o tempo para decir que está lesindo libremente, que a ela lle apetece deixar o traballo todo o tempo parcial, pero como ela ten cartos, que a ela lle apetece, bueno, que sí, que todo o que a ella propone en el sexo, que a ella apetece todo eso, que a ella apetece ter os fillos, que a ella apetece tal, a ella todo o tempo nos fai ver que é a súa elección. E isto pareceme moi importante porque vivimos nese momento no cal deixamos de falar de liberdade para falar sempre en termos de elección. Pensade nas mozas, cantas veces unha moza de 14 anos ou de 15, cando le comentas, a ver, tú non crees que en Instagram na foto, bueno, e a primeira vez dices, é o meu corpo e a miña decisión. Entonces, pues sí, es verdad, vamos a tomar esta sentencia, pero eso é un mantra que se repite constantemente no cal as eleccións ou esa especie de escolla propia o que está enmascarando é unha perda de liberdade total das mulleres e nos cal esa violencia simbólica irreal porque en estas escollen estas 2 obras, pero temos, vamos, 50 metros sobre o chan, bueno, hai unha literatura extensa ao respecto, é dicir, cando vemos eses maltratadores, pero elas decidindo sempre que iso é o que queren estar. Por iso decía, me parece interesante pensar como os mitos siguen vivos, é dicir, o que vimos o que víamos antes son os mitos do amor romántico, os mitos de abnegación, os mitos de o amor todo pode, e no maltrato siguen funcionando totalmente no momento actual e nas novas xeracións siguen igual de presentes, coa salvedade e coa diferencia de que a respecto da violencia sexual a maiores do tema do amor temos que falar
vamos a decirlo así, da erotización crecente da dor das mulleres a través da pornografía hexemónica. Estos mitos que nos cales se siguen, bueno, pues educando, que siguen pervivindo, o que estamos educando as xeracións máis novas, ainda que haxa tamén contrapartidas, ¿no? E traballemos de outra forma e noutra educación afectivo-sexual, pero en xeral siguen pervivindo, tamén venen acompañados de, supoño que todas e todos sabedes que a idade media de acceso a pornografía no Estado español está entre os 9 e 10 anos. Son os últimos datos. Iso así que todos estades pensando, non. Mis fillos, el outro día me dice unha chica toda convencida en un debate, no, estou segura, segurísima que o meu fillo non. Dicen, bueno, eu estou segurísima que os meus sí, que non lo van a decir, es evidente, porque todas e todos fomos adolescentes e sabemos que con que teña un móvil, que lle regalaron, non sei, igual siguen facendo a primeira comunión, pues, que lle regalaran por o que fora aos 9 ou 10 anos, van ao parque, van a calquer espacio, solamente teñen que entrar en Google. Eu entrei, de feito entrei en Google para facer unha captura, porque mañá vou ao instituto, e simplemente pusen violación porno. Todo o que me saliu, todo, son páxinas web cheas de vídeos de violacións. Eso solamente o pode facer calquer neno ou nena, pero acceso a pornografía e edades tan tempranas son fundamentalmente nenos, e vos se máis idades en grupo, pues, claro, simplemente entras ou poden poñer tetas porno ou tetas solo, e xa te vai levando, Google te leva cara a esa pornografía. E iso ten para min dos problemas. Primeiro, que claramente non tienen contrarresta, pues eso, pues ni nas familias ni na escola outro concepto de que sea a sexualidade, o que é a sexualidade, e segundo, que o que están vendo e o que na construción da súa, digamos, eroticidade é dor ás mulleres e non consentimento das mulleres. É dicir, violencia. E iso que nos pode parecer, bueno, que eu creo que cada vez se fala máis, non? Para mí neste momento está tendo tanta potencia ou máis que os mitos que perviven do amor romántico. Porque, é dicir, por un lado, os mitos chegarán aí no que se pues, San Valentín, pero realmente no que se están socializando é en esa erotización da dor. E as chicas, claro, pues ¿qué pensarán? ¿Qué piensan las chicas cuando le preguntas a las adolescentes? Bueno, pues no sabemos, claro. Si esto también es lo que se ve, pues igual consiste en esto. Es decir, las chicas ante eso tampoco las estamos formando para que digan, pues no, o para cuestionar eso que están viendo en los vídeos. Pensamos que además, a diferencia respecto ás imaxes en fotografía, é que para un neno, para unha nena, para un mozo, para unha moza, parecen reais, non? E pervive a idea, non? Dese lobo que sai no bosque e que non pode, digamos, controlar o que erotiza justamente pois a violencia. Me parece que este é un tema importante. É un tema que, bueno, que vai a dar moito que falar, porque hai moitas mulleres traballando dentro do ámbito da psicología, como podemos entender o que está ocurrindo con esta pornografía, a pesar de que é un negocio tremendo, que además ven acompañado da prostitución, ven acompañado da trata, é dicir que toda esa, digamos, esa violencia a que teñen acceso os nosos mozos, digo homes en xeral, sin cuestionar a masculinidade, non? Ou sin cuestionar os homes, que está ocurrindo, o que pasa con eles para que acepten esa erotización ou
esa violencia como a norma. E, bueno, eu vou deixo aquí para que despois o podamos debatir. Hoxe, esta é unha imaxe do meu instituto, que se ve pouco, aí pois o cuidado, o machismo mata, e o trago como última reflexión, enlazando con principio. Sempre que escoitamos, sobre todo desde o ámbito da política, e alguén falar de violencia, nos di que é un problema estructural. Ben, pois se é un problema estructural, collamos a estructura. Tendemos a coller os casos individuales, tendemos a coller os datos, tendemos a coller a veces as consignas, pero creo que o que debemos facer é, efectivamente, coller a estructura, coller o patriarcado, como o reproducimos todas e todos. Por que o patriarcado é funcional ao neoliberalismo? Por que sigue funcionando? Por que o patriarcado necesita desa violencia? Por que unha invasión de pornografía na rede? Por qué? Para qué? Que se busca? Cal é o obxectivo? Cal é o negocio? Quen está facendo o negocio? Esas son preguntas fundamentais para entender por que se sigue mantendo ese machismo, que é a actitude, non? Que dá lugar, pois, a estructura sería o patriarcado, o machismo sería actitude. E claro, repetimos moitas veces o machismo mata, pois deteñámonos en o que estamos afirmando. Que quere decir que o machismo mata? Que ese machismo é o que dá lugar a esas desigualdades, pero a violencia, e de aí que digamos por que é importante nomear feminicidio, violencia sexual, mostrar a experiencia das víctimas, falar e entender a violencia, porque desmantelar o patriarcado necesita desmantelar previamente as condicións nas que opera a violencia contra as mulleres. Por iso, cando moitas veces decimos, pero que ocorre se vamos dando pasos na igualdade e parece que seguimos mantendo niveis de violencia? É moi difícil comparar os niveis de violencia porque, bueno, non temos estadísticas, non? Sabemos que desde que temos estadísticas, pois na prensa, non? 1027 mulleres asesinadas en España, pensade que é unha... Pero non é unha cuestión de comparar, non é unha cuestión solamente de ver esos datos, sino de pensar, bueno, que llevamos cambiado da estructura, como cada un de nós somos un ladrillo nesa estructura que está reproducindo na nosa vida cotiá. Como mulleres, como educamos as mozas para que sigan tendo medo, ese medo que nos paraliza, medo ás soas, medo a facer cosas soas, medo á violencia. Como educamos os mozos? Como os mozos, cando outro mozo pois increpa unha rapaza cando va soa, que din? O deteña e dice, oye, non, eso non está ben? Os homens realmente poden ser aliados para combatir esa violencia? Cando, bueno, se fan chistes de carácter sexual ou, bueno, ou con certas bromas, en un grupo de homes hai un home, dous, tres que dicen, oye, non, isto non tiene ninguna graza, non tiene ninguna brincadeira. É dicir, hai unha parte importantísima a que non estamos mirando, e é como reproducimos esa violencia todos e cada un dos días. Podemos non querer ver que hai nas redes sociales, podemos non querer ver a pornografía hegemónica, a prostitución ou a violencia máis simbólica, pero a parte fundamental para que a violencia poda reproducirse, estamos convivindo todos os días con ela e nin na nosa vida privada nin públicamente facemos nada. Con isto, xa remato, se me permitides, con un poema de Sona Torres, cando pensaba sobre cal é o significado último de feminicidio, que é o asesinato de mulleres por ser mulleres, é dicir, por esta estructura na cal somos socializados e se vai reproducindo, pensaba que a liberdade é posiblemente ese un dos conceptos máis emancipadores. Seguro que nos parece como moi viejuno, ¿no? Liberdade, esa palabra, ¿no?, que se utilizaba que fai décadas, ahora casi nin a escoitamos, pero
liberdade é o que nos permite vivir en colectividade e constituirnos realmente como persoas e como individuos contra a sectoria. Por iso que eu rematei o libro con ese poema de Sona Torres de Tempo da Ría sobre Penélope, non? Porque Penélope mostra moi ben a idea de que a liberdade para as mulleres sempre parece unha quimera, non? Sempre estaba en nos queremos navegar, pero nos tienen aquí tecendo e destecendo, que non sei a quen se le ocurre, un señor se le tiene que ocurrir esa idea de tecer, destecer, non? Parece así, seguro que a muller non se nos ocurre estar tecendo e destecendo. Eu creo, sinceramente, que aí reside a clave fundamental a respecto da violencia. Comezar a falar en termos non só de igualdade de xénero, sino tamén de liberdade de xénero. As mulleres temos dereito a poder camiñar libres e soas pola rúa. Temos dereito a nosa liberdade e que non este coartada pola violencia, que non este limitada pola violencia desde fora e porque nos mesmas, a través desa educación no medo, nos limitamos. Por iso, remato xa cos últimos versos de Sona Torres da súa Penélope. Así fanou Penélope, existe a máxia e pode ser de todos, a que tanto novelo e tanta historia eu tamén navegar. Pois hoxe que o 25 de novembro e todas e todos nos mostramos contra a violencia, agardo que o fagamos todos os días, porque as mulleres o único que queremos, e eu creo que además o queremos facer compartido con todos os homes, é nos tamén navegar. Moitas grazas.